Os agricultores e os gandeiros utilizarán as novas tecnoloxías para vender sen intermediarios os seus produtos. Será grazas a unha experiencia da Universidade de Santiago. Gonzalo Sánchez ten unha explotación de 35 vacas ao seu cargo. A maioría da carne que sae daqui vai para os tratantes, que, segundo di, gañan tanto como a él. Este gandeiro de Antas de Ulla é un dos elixidos para botar a andar o proxecto da Universidade de Compostelá. Ela fará de ponte entre compradores e vendedores. Creará unha páxina web en que os consumidores poidan seguir a cría dos animais, que despois lle marcarán directamente a granxa. Eu penso que estaría moi ben, que a xente vira como se cría a becerra, como se mantén unha explotación. Ao final saberían o que comían, non o que ven, por aí normalmente moita carne de cebadeiro, non carne de explotacións directas. Ademais, este mercado garante que os produtores perciban un prezo xusto e que o consumidor pague menos por máis calidade. Nos poderíamos poñer moito máis barato que eles están poñendo os mayoristas, e nós ganar máis e eles comprar moito mellor. Poderche vender a ti este tomate mañá e que pagues pois 60 céntimos por el, eu gano doble de diñeiro, ti ganas diñeiro, e vas comer unha cousa que non pasou por unha cámara, que non pasou por ningún sitio, non sabes? Porque o produto da cámara deteriorase bastante, pero bueno. Vamos a traballar o comercio de proximidade, a través de produtos que dan directamente ás comunidades urbanas máis próximas, aos municipios piloto nos que traballamos, que ahora mesmo están identificados como Brión e Antas de Uña. En 3 anos agardan que a granxafamiliar.com funcione en toda Galicia. A iniciativa tamén persegue estender as novas tecnoloxías no medio rural, que ao mesmo tempo servirán para amosarlle ao mundo as formas tradicionais de cultivos e de cría de animais. Este labor divulgativo complementarase coa visitas e explotacións das familias que vayan mercar os produtos.